A aprobación por parte do Consello da Xunta de Galicia do Proxecto Sectorial de Incidencia Supramunicipal de Ampliación das Instalacións de Gealsa Rianxeira permitiránlle á empresa poder desenvolver a ordenación do espazo contigo ás actuais instalacións ubicadas no lugar do Bodión. As previsións da conserveira pasan fundamentalmente pola construcción de dúas novas naves. Na ampliación a empresa ten previsto investir uns 20 millóns de euros, que suporán ademais a creación de 200 postos de traballo, un feito destacado ademais polo presidente do goberno autonómico Alberto Núñez Feijóo. Segundo el, a posta en marcha deste proxecto volve a mostrar o compromiso da Xunta tanto co tecido industrial galego, apoiando aos empresarios que precisan expandir os seus negocios na comunidade, como tamén polas iniciativas que apostan pola mellora da empregabilidade en Galicia.